Cámara graba, acción. Atopámonos todos os martes a 8 na cooperativa Aula de Idioma. Somos un grupo heteroxéneo. Temos orixes e idades distintas. Os nosos traballos non teñen nada que ver. E cada un ten as súas aficións. E sabedes que facemos? Pois escoitamos, aprendemos e compartimos o galego. E todo isto a 1000 kilómetros da Galiza, dende o barrio de Sants de Barcelona. Gustaríanos que todo o esforzo que invertemos nas clases poidera ser recoñecido coa titulación oficial. Mais a Administración non examina fora de Galiza. E convoca as probas só ali e con pouca antelación. Conciliar esta viaxe coa nosa vida persoal e laboral é un problema. Nos pedimos ter tamén a oportunidade de facer o CELGA aquí. Eu quero o exame do galego. Eu tamén. Nós tamén. Querémolo.